Un cento de pintores de toda España participarán o próximo 27 de xullo no certame de pintura ao aire libre José Fernández Leiceaga Sesé, que organiza o Concello de Noia. Disporán de toda a xornada para plasmar os recunchos máis emblemáticos da vila. Estamos falando de estes últimos anos en torno a 100 pintores que veñen de toda España, donde, bueno, pues nos lle acotamos a zona onde teñen que pintar. Isto facémolo co único obxectivo de que, como os 3 primeiros premios quedase o Concello con eles, o que non queremos é ter unha colección de cadros moi repetitivo, que non teñamos moitas veces San Martín ou o Concello de Noia, non? Entón, nos acotamos unha zona que lle decimos para que haxa unha parte de paisaxe, outra parte patrimonial, e que cada un pode elexir onde pintar. Repartiránse 9.000 euros en premios. Ademais dos 3 que concede o Concello, haberá outro galardón patrocinado por unha empresa local que, como contrapartida, quedará coa obra gañadora. É verdade que é un éxito, hai máis de 9.000 euros en premios, hai empresas privadas que colaboran e que pagan un dos premios, esa máis é unha boa publicidade, porque esa empresa, pagando ese precio de patrocinio, quédase co cadro, co cual cada ano vai xuntando tamén unha pequena colección de pintores e artistas moi importantes que hai aquí, non? Dende hai 2 anos incorporáronse tamén as categorías infantil e xuvenil para fomentar a creación artística entre os máis novos. O remate do certame realizarase unha exposición con todos os traballos participantes que estarán á venda no claustro do Concello.